boa tarde a todas e a todos e grazas por virdes ata aquí un venres destas horas e tamén moitas grazas antes de nada aos compañeiros da Asociación de Veciños e Veciñas Campo da Feira por deixarnos o local para facer este acto comarcal do Día das Letras, que aproveitamos tamén para traer a Carlos á comarca, que sempre é unha boa nova, e xa que nos ven tamén con un fillo debaixo do brazo e o seu novo traballo que tedes que mercar e que ler porque vale a pena. Pois iso, moitas grazas a todos por estar aquí. Eu vou ser moi breve, simplemente falarvos un pouco das iniciativas que estamos desenvolvendo na Bisbarra e a nivel nacional no que é a Mesa pola Normalización. Como sabedes, a Mesa, como a asociación promotora e unha das organizadoras do día a día da plataforma, está tendo nestes momentos unha carga de traballo e unha carga de esforzo humano e económico moi importante, non? Por iso, como o propio lema di dos folletos que tedes aí á entrada, facedes máis falta que nunca, non? Nun momento como este, en que temos que poñer todos un pouquiño un gran de area para facernos da asociación facela máis forte. Xa sei que entre nós aquí na Bisbarra e mesmo aquí hoxe no auditorio que temos, hai moitos socios e socias, pero debemos de ser máis, temos que superar os 100 polo menos na comarca. Entón, iso, falar un poquinho coa xente, explicarlle en que consiste a mesa, e iso ir facendo un pouco de base social, que agora é o que nos queda, traballar desde as bases. Estamos sendo silenciados, como vedes, desde arriba, pouco máis que demonizados, e temos que loitar entre todos como poidamos, co respaldo maior que cada un poida aportar. Entón, iso, animarvos a afiliarvos á mesa e a colaborar activamente, ainda que non sexa afiliando, sempre seredes benvidos nas reunións ou para calquera iniciativa que teñades nas vosas asociacións, nos vosos concellos ou calquera iniciativa que teñades. Ademais, como sabedes, que xa estivamos aquí en Peixaco hai, creo que 15 días, se non me equivoco, o domingo, na feira, estamos recollendo xa a nivel de plataforma sinaturas para apoiar unha iniciativa legislativa popular para a garantía dos dereitos lingüísticos na administración e no ensino. Sería como un reforzo da Lei de Normalización Lingüística actual, que xa vai un pouco, xa ten 25 anos, penso, non? 27. E necesita, un impulso, e sobre todo nos tempos que corren, que, como sabedes, lle están dando para atrás agora no ensino, e quen sabe, o día de mañá en moitísimos máis sectores, non? Entón, iso, animarvos tamén aos que non o fixestes, asinar o prego que tedes ali tamén na entrada. Os pregos teñen o texto da ILP completo, é dicir, son como se fosen para presentar para o Parlamento, a Comisión Electoral, chamase a Comisión Electoral. Entón, sabedes que non la denegaron, un dereito constitucional que ten a cidadanía de presentar unha iniciativa popular e de debatilo no lugar que nos corresponde a todos, que sería o Parlamento, un órgano democrático da sociedade, e impedironos ata iso, presentalo ali. Pero nós sabemos que imos conseguir as 15.000 sinaturas que farían falta para presentala e máis. E por iso tamén temos que estar o domingo, o luns no Obradoiro, pedindo iso, que se nos respete como pobo, que se nos respete a nosa lingua, que é o noso sinal de identidade, e seguir na loita diaria, porque
agora máis que nunca, pois, fai falta, non? Entón, iso, sabede que o próximo luns, para todos aqueles que queirades asistir á manifestación, porás a disposición de todos e todas un autobús, vale? Entón, iso, poñervos en contacto con calquera de nós, ou por correo ou por teléfono, e iso, cantos máis sexamos, pois, eu sei que de Bergantiños imos estar moitos, porque xa estivemos ben representados en xaneiro, cando foi a folga con 5 autobuses, e a verdade é que estades respondendo moi ben, e temos que seguir así. E máis nada, non quero estender máis para non facer o acto moito máis longo. Deixo-vos xa con Carlos, que nos vai presentar o libro, que é un conxunto de artigos sacados da prensa dos últimos anos, e iso que vos recomendo encarecidamente e que seguramente disfrutedes lendo. Se non vos importa con máis xente, prefiro vervos a cara a todas e a todos, por ver tamén se en algún momento aborrezo ou algo, digo. Entón se vexo que está indo así para o lado, digo, teño que cambiar o ritmo. Ben, en primeiro lugar, o agradecemento á Asociación de Veciñas e de Veciños aquí de Peixaco. Ollo, que dixen Peixaco, non Paiosaco, porque me avisaron, pero moitas grazas polo labor organizativo, e grazas a vos por estardes aquí, que coa tarde que vai, pois ainda se podía, ainda que chove un pouquinho de cando en cando, pois, en fin, agradezo e agradecemos a vosa presencia, o organizativo, igual que agradecer o traballo da Mesa pola Normalización Lingüística da comarca de Bergantiños, en concreto da compañeira Silvana, que xa coñeceredes moitas e moitos polo seu labor dinamizador. Un traballo de base, máis necesario que nunca, como ela ben dixo, en defensa da nosa lingua, porque tamén é certo que en toda a historia da autonomía estamos agora mesmo padecendo os ataques máis fortes contra a nosa lingua. Se xa houve un campo de cultivo antes do que foron as eleccións autonómicas, desde grupos de poder, os de arriba, que ben dixo Silvana, grupos de poder económico, mediático, que comenzaron a dicir que era a imposición del gallego. Cada vez que había calquera mínima acción de tentar garantir que a xente pudese tamén utilizar o galego con normalidade, pois aí viene a imponer el gallego. Mesmo chegaron a organizar manifestacións, non sei se vos acordades, en febreiro do ano pasado, aí estaba os dirixentes do Partido Popular Galego, moitos deles agora conselleiros, manifestándose contra o galego. Estaban cunha señora, por certo, a Rosa Díez, que tamén dixo este mesmo ano, xa o dixera o ano pasado, que hai gallego en el sentido peyorativo de la palabra. E viña ela a manifestarse aquí, xunto con outra moita xente, e a dicirnos, que por certo non é galega, por se alguén ten dúbidas, a dicirnos aquí como temos que falar, e como temos ademais que educar aos nosos fillos e as nosas fillas. Unha manifestación a que chegaron alrededor de 20 autobuses de fora de Galiza. Xente que seguramente por vez primeira pisou Galiza para estar nesa manifestación contra o galego. A mellor se confundiron de ano, porque o Xacobeo é este. Que dicir, se tiñan que vir visitar Galiza, era este ano, non o pasábamos, sempre estaba en visitada. E somos un pouco, aparte, caracterizado pola hospitalidade. Pero non deixe ser curioso, non? Mesmo autobuses fletados desde fora de Galiza, pero tamén con xente de dentro, con moito autoodio, tentando, manifestándose en contra da lingua galega. Manifestándose en contra de que houvese uns mínimos dereitos a podermos utilizarla con normalidade en calquera ámbito. Algo que a ninguén prexudica. É a pregunta que lle facemos moitas veces ao presidente da Xunta. Señor Feijóo, a quen molesta a lingua galega? A quen lle molesta? A quen ofende a lingua galega? Por que lle ofende tanto para que as primeiras medidas e as medidas centrais do seu goberno sexan contra o noso idioma? Cal foi a primeira medida que adoptou cando chegou a presidencia da Xunta? Algúna para mellorar non sei, algo da lei de dependencia, que tantas melloras precisa, non?